Parta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás en Guisamo. En fronte do centro de saúde está a casa onde viviu Nati de Pan. Dende onde te poderás achegar a fascinante historia desta veciña, destacada pola súa inxente labor de investigación da historia local e a súa faceta como escritora. Críase nunha familia labrega próspera de Guisamo con moitos irmáns, encargada, entre outras cousas, dun almacén de teas local. A súa irmá maior monta unha pequena escola para nenas e nenos na que Nati tamén axuda. Sempre quixeran ser mestras, mais os seus proxenitores preferiron que non estudasen por ser mulleres. Nati mostra unha forte vocación pola historia, como demostra o feito de que na súa casa montase un pequeno museo sobre as orixes da casa, con apeiros de labranza e outros obxectos de interese etnográfico. A partir dos 40 anos comeza a escribir, elaborando diversas obras das que conservamos só 3. Guisamo, su arte e su historia, a autobiografía, algunos de mis relatos, e unha triloxía de novelas nas que abundan os personaxes femininos e se abordan, entre outros, o tema da Guerra Civil, un episodio difícil para a súa familia, no que tiveron enfrontamentos cos dous bandos. Conta tamén con diarios de todos os anos da súa vida. Involúcrase na vida social de Guisamo a través da Sociedade Recreativa, da que seu pai fora un dos fundadores, e tamén da Igrexa, na que axuda con asiduidade. Pasa algunhas etapas da vida en Madrid e logo na residencia de Betanzos, aínda que sempre con nostalxia pola súa querida terra de Guisamo, onde hoxe descansa. Bergonto en feminino destaca a súa figura pola súa formidable labor como documentalista e escritora, nun contexto pouco proclive ao traballo intelectual por parte das mulleres.